Ribadeo está en alerta amarela pendente da chegada do Panchorro. A segunda edición do Illa Pancha Challenge podería celebrarse a fin de semana do 15 e 16 deste mes. Hoxe tiña lugar a presentación no Club Náutico Ribadense. Pídovos que esteñades atentos porque probablemente o jueves, viernes, se lance outra alerta porque o fin de semana que ven volve entrar outra forte borrasca que vai facer que poidamos ter o evento xa lanzado. O Campeonato de Ondas Xigantes conta coa chega de máis de 12.000 euros da Deputación de Lugo. Esta proba é un dos escaparates perfectos para amosar a nosa provincia. Sabemos que a nosa natureza é un dos principais atractivos que temos para ofertarlle ao visitante e unha boa forma de amosala a nivel mundial é precisamente a través das moitas e fermosas imaxes que se poden retransmitir a través de un campeonato como este. Un evento exclusivo que atraerá preto de 10.000 persoas e que se retransmitirá en directo a máis de 100 países. Moitos ollos de moitas partes do mundo van a estar durante momentos importantes centrados en Ribadeo e centrados na costa da nosa provincia e, polo tanto, na provincia de Lugo. Os 25 mellores deportistas do mundo, a elite do surf, darase cita en Illa Pancha para retar a onda que podería cadar os 20 metros. O Panchorro, que se descubre como unha das olas máis potentes, limpas, singulares para facer este tipo de surf tan vistoso que atrae toda a atención mediática de medio mundo. Son xa un total de 50 inscritos, entre eles Lucas Chumbo, Rodrigo Coxa, Justín Dupont e os galegos Jairo Barral e Juan Fernández. Agora só resta agardar que as condicións meteorolóxicas sexan propicias.